estamos moi fartas de campañas institucionais que o que fan é proclamar unha vez máis a cultura da violación. Poño un exemplo moi concreto. Esta é a campaña do Ministerio de Sanidade e Igualdade dirixida a mulleres, depositando a responsabilidade das educadoras, a responsabilidade das nais de como beben ou non alcohol os seus fillos. Fixádevos na diferencia de se o protagonista é un neno, un mozo, ou se a protagonista é unha moza. Cando o home o que bebe, o seu consumo continuado ocasiona danos físicos e xenera conflitos familiares. Cando é a muller a que bebe, tras o seu consumo, se constata un maior número de relacións sexuais sen protección e sen consentimento. E dicer, ti moza, se és violada é por culpa túa e é por culpa da túa nai que te educou así. Esta é a campaña institucional do Ministerio que debía velar polos nosos dereitos. As mulleres somos comparadas como patrimonio, somos obxectos, nisiquera somos sujeitos da propia campaña. Non só nos utilizan como vítimas, nos crucifican e non nos dan ningún tipo de poder de decisión, senón que ademais se nos trata como cousas. E esta é a campaña institucional da Xunta de Galiza, da Secretaría Xeral de Igualdade. Por lo tanto, que non fagan máis campañas o 25 de novembro. Para nós é fundamental que se invistan orzamentos, que se faga unha modificación das leis e que se derroguen leis que van en contra dos nosos dereitos. Consideramos que de nada vale conmemorar o 25 de novembro se non somos quen, insisto, de rachar con a situación de discriminación, de explotación que temos as mulleres. Por iso nós imos apostar por participar activamente nunha folga de mulleres, nun paro, como é o paro internacional impulsado por outras organizacións feministas, non, en todos os países do mundo. Digamos, abonda xa de discriminación, abonda xa de violencia. Non estamos máis pola labor dunha xustiza patriarcal, dun estado policial que nos crucifica, que nos victimiza antes, durante e despois dunha violación, antes, durante e despois dun acoso, antes, durante e despois dunha agresión. Abonda xa, non máis políticas hipócritas e máis investimento real en mudar as cousas.